inventei ou creei este persoaxe que o único que ten é que é moi alto, é máis alto que o resto dos persoaxes, así moi flaco, e que anda sempre cun cigarro e que anda con a gorra tapándolle os ollos. O nome foi porque é unha palabra moi galega, moi sonora, Carrabouxo, é o nome que lle damos aquí por o interior de Galiza a unhas bolas que dan os carballos, que noutros sitios chamanlle cocos, noutros bugallos, bugallas, ten diversos nomes. Eu utilizo o idioma no doble sentido para expresar a situación do idioma, a diglosia, a situación de dependencia da idiomática e tal, como para facer xogos coas propias palabras. Ás veces cumplen as dúas misións, a reivindicación sobre a situación do idioma e máis xogar coas palabras, como é o caso deste chiste desta viñeta que dice unha señora, dice unha muller, hoxe é o día das letras galegas, e dice o Carrabouxo, sí, e mañán o día das letras galegas, que teñen exactamente as mesmas letras. Temos un humor específico, pero moi definido. Incluso, non é porque o digamos nós, isto non é, a veces decimos, por reafirmarnos, decimos, nós temos isto, nós temos aquilo, pero é que isto dino os demais, dino os de fora. Dice, estos gallegos sempre andan con retranca. O humor é universal, pero nós temos unhas variantes propias exclusivas. E claro, eso reflexase no humor gráfico en todo, é dicir, en todas as expresións do humor, claro. Ben falado. Con que material traballa o ferreiro? Con ferro. Ves como sabes? Humor é sorrir ante o inevitable. Encontrarlle o lado cómico ás situacións sen saída é unha atitude intelixente de supervivencia. Na casa baleira, faise a carreira. O pan de trigo fixo Deus, a broa mandouna facer. Pola contra, facer a risa de quen ten algún defecto ou algún... E ese tipo de humor en Galicia non ten tradición. Castelao, o Carrabouxo, Siro ou Xaquín Marín miran o mundo dentro do lado do administrado e se fan sorrir é precisamente deixando o poder en coiro. O humor galego sempre tivo algo de subversivo. Xa que non nos deixan falar, tocaremos. Abur.